Ola a todos e a todas, son Paula e hoxe vou falarvos dunha novela que destaca pola súa intensidade emocional e pola maneira en que entrelaza diferentes historias arredor dun mesmo misterio. Trátase de Laura no deserto, unha obra de narrativa galega contemporánea, escrita por Antón Ribeiro Coello. A súa edición presenta un aspecto sobrio, acorde cos temas serios e profundos que trata este libro. Bueno, escollín este libro porque aborda cuestións como a memoria, a identidade e os segredos familiares, combinándoos con feitos históricos moi relevantes como a Guerra Civil e a Segunda Guerra Mundial. A novela presenta varias historias que nun primeiro momento parecen totalmente independientes, pero que acaban conectando entre elas. A trama principal céntrase en Laura, unha muller que vive en Nova York, sen recordar o seu pasado. Ao mesmo tempo, a súa familia intenta reconstruir a súa historia, o que dá lugar á aparición de segredos moi ocultos. Neste libro non hai un único narrador, senón que a historia se construe a través de diferentes voces, o que permite ofrecer múltiples perspectivas dos feitos. Laura é o eixo central da historia, marcada pola perda da memoria. Xunto a ela destacan outros persoaxes, como a súa sobriña, que investiga o pasado familiar, e diferentes figuras que achegan novas pezas a este relato. Todos eles están condicionados polo seu pasado e polos conflitos que arrastran. A obra foi escrita na actualidade, pero a acción desenvólvese en distintas épocas, especialmente durante a Guerra Civil, a posguerra e a Segunda Guerra Mundial. A historia transcorre en diversos escenarios, como a Nova York, Barcelona e Santiago de Compostela. Cada un deles contribúe a crear unha atmósfera determinada, deses ambientes máis fríos e afastados ata espazos cargados de memoria e de emoción. O estilo do autor é coidado e cun certo ton poético nalgúns casos. A lectura require atención, debido á estructura fragmentada e á presenza de varias tramas, pero resulta moi enriquecedora. Bueno, o aspecto máis destacable é a maneira en que se construe a historia e se relacionan os persoaxes. Aínda que en algúns momentos pode resultar algo densa, en conxunto é unha obra moi interesante. A miña valoración sería un 8,5 sobre 10. Para rematar, recomendaría este libro a lectores que gocen de novelas reflexivas, con carga histórica e centradas nos conflitos humanos e familiares. Bueno, pois nada, ata aquí o meu booktuber sobre o libro Laura no deserto. Espero que vos gustaste o vídeo, que vos animedes a ler este maravilloso libro. E nada, que nos vemos no meu próximo vídeo. Chao, chao!